Bernardo, pois a cousa, como podedes ver, está que non para de chover, en ningún momento parou de chover, os refachos de vento ora baixaron un pouco, pero pola noite pasaron de 80 km por hora. Estou aquí xusto ao lado do río Xallas, onde hoxe pola mañá pois hubo un desbordamento. Estou aquí cun dos veciños da zona, con Fernando. Fernando, foi unha cousa terrible esta noite. Sí, leva 2 días que chove moito, moitísimo vento. Estamos aquí no río, normalmente este é unha zona na que ti me contabas que pasas na bici, unha zona tranquila, non adoita estar ao nivel do río así, pero claro, cando chove, que é o que pasa? É raro o ano que se chove así fuerte que desbordes, que non desborde. Estades acostumados aquí en Santa Comba que chova tanto, non, Fernando? Sí. Eu desde que vim para aquí hai 30 anos, é raro o ano que non chove así unha cantidad fora do normal uns días. E onte a noite, como era a situación? Onte a noite choviu moito e houve moito vento, e antonte tamén. Hoxe vento non hai, pero non vai parar de chover en todo o día. Contábasme antes que nin sequera te atreveches a salir da casa onte a noite para pasear o can. Eso era que tiña que ser a cousa terrible, ven a borrasca Claudia con moita forza. Si, veu con moita forza que levábache polo aire, a ti arrastro tamén, donde che collía en punto aberto, levábache polo aire. E xa para rematar, hubo algunha incidencia tamén por aquí, que lle pasou a un coche? Si, aí según oín eu e vin en internet, un señor que viña no coche aí pola zona de Negreira, pois parece ser que lle caíu unha pola grande dun pino encima, o coche desfíxolle ao home, unhas feridas leves, pero tuveron que levar ao hospital ou algo así, según me contaron a min. Moi ben, Fernando, moitas gracias. Pois xa vedes, compañeiros, así está a situación e xa saben, extremen a precaución. Grazas, Belén. Pois, Fernando, que este atento ao termómetro, porque imos a contarlles precisamente iso que lle estaba dicindo a Belén que lera en internet. É que menudo sustazo. En Moaña, Óscar Cruz, 2 persoas ían dentro dun taxi e de súpeto caeulles unha pola enriba que case os mata, Óscar. Mi madriña, Rocío, pero que é de película de terror. Estou sentado agora mesmo onde iba, no asento aquí do copiloto, onde iba este home que o levaban no taxi e de repente aquí na luna atravesoulle unha pola. Pero que por un chisco de nada, compañeiros, non lle deu, non o atravesou, como nas películas de terror, amigos. O que sí que pasou é que tivo bastante medo porque David, ti ibas ao lado del no taxi. Creo que hospital non, pero que quiso facer? Non, pero díxome de marcar un par de calzoncillos novos, porque foi unha anécdota un pouquiño surrealista, verdade? É que claro, vos volviste desnacer, de repente, esa pola que atravesa a luna do coche. Sí, totalmente, a ver, non o esperamos en ningún momento, porque caíunos de encima, non sabíamos que estaba pasando, sentimos un ruido de triscar o árbol, e aí nos vivo enriba. E non nos deu tempo a facer nada, pero nada. Nin a ter medo, non, porque eso é o que tes despois. Un pouquinho así hacia a dereita e foi o que o salvou, que lle pasou por aquí entre o pescozo máis a ombreira. Gracias a Deus que non pasou nada. E que facedes despois? O sea, como se che queda o corpo despois dunha situación como esta, David? Temblando as pernas e iso, con gana de cambiar o calzoncillo e de ir a tomar unha taza de viño, a celebralo, non? Non sabes se tuveche mala suerte ou boa suerte. Iso é así, había un ángel mirando para nós. Desde logo que sí, de feito, o home iba de festa por San Martiño, que xusto aquí estades celebrando. Viña el, máis outro chavaliño máis que viña atrás, e se o rapaz de atrás hubiera salido do coche, pois tamén hubiera enganchado o que foi o resto de ramas que caiu enriba do coche. Pero bueno, isto pasa moito por aquí, David, o sea... Isto é un caso así aislado, pero bueno, que tocounos a nós, desgraciadamente, sí. Pois amigos, xa vedes, aquí David, un heroe sen capa, e despois desta protagonista desta película de terror, xa vedes, aquí o único que pasou, amigos, é que o calzoncillo aquí deste chaval tipo que cambiarse. Polo demais, estamos todos ben, Rocío. Heroes en capa e con moita retranca, un biquiño grande. David, grazas por atendernos.